A actividade que realizamos coa ONCE está encadrada dentro dun programa que estamos desenvolvendo en colaboración coa Xefatura de Humanización para que os alumnos que se están formando aquí en prácticas clínicas, neste caso da Escola de Enfermería de Ourense, experimenten de primeira mau un contacto directo con pacientes, con asociacións, con organizacións de familiares, de pacientes, etcétera, non? Neste caso, pois, foi a ONCE, temos xa colaborado con outras asociacións, e a idea é un pouco que de ti a ti eles lle conten de primeira mau e nos ensinen como lles gusta ser tratados cuando asisten a unha consulta, están ingresados, teñen que acompañar a un familiar, e así nós podemos mellorar a nosa atención cara a eles, podemos ser unhos mellores profesionais e podemos aportar calidade ao noso sistema público sanitario, que é a nosa finalidade. Neste sentido, sempre son moi ben acollidas, son das que gozan de máis popularidade entre o alumnado, porque a verdade é que, claro, son moi prácticas, moi didácticas. Temos a ventaxa inmensa de que as asociacións colaboran con nós a full, como se di ahora, porque sempre están dispostas, teñen moitísimos recursos para que ter experiencias inmersivas, como a desta vez, non? De como é pois, ser invidente e que te teñan que guiar, como é guiar a un invidente, que dificultades atopan no seu día a día. Xa no seu momento tamén foi coa Asociación de Xordos, tamén foi con a Boidenper por problemas da esclerosis múltiple, o Parkinson, etcétera, non? Entonces, claro, é meterse na pel do paciente, experimentar o que el experimenta e crear unha sensibilidade que nós pensamos que temos unha opción fabulosa ao contar con estes alumnos, con estes estudantes, xa desde o primeiro momento en que entran en contacto coa institución.